Temos como aportación para o obradoiro unhas estaquiñas. Sempre é importante recoller o material na contorna do monte afectado para evitar, neste caso, contaminación por especies que podemos traer de fora. Tanto ervas pratenses como distinto tipo de especies de gramíneas. E despois tamén o que fixamos foi rozar un monte que temos aquí a carón do Gouzón, en Seixalbo. Aquí vemos que hai xestas, hai toxos, hai uces, hai érbedos, xestas, e tamén traemos palla, neste caso palla empacada. Temos sementes recollidos dunha palleira, sementes que atopamos en calquer prado, en calquer alameiro desta zona, e centeo. Isto é o que vamos usar para sementar, que nos sirve, primeiro, para fixar a terra os escorregamentos de solo, e ao mesmo tempo sirve-nos de alimentación, bueno, hai que dicirlo, sobre todo para os córvidos, que son moi intelixentes, e cando tú deixas sementes no monte, dos primeiros que aparecen son corvos. Vale, como tal. Unhas estacas, vamos a utilizar a parte das estacas que atopamos no monte, hai que facelo con cuidado, non é cortar o chou, senón que seleccionar aqueles brotes, porque senón podemos estar quitando precisamente vegetación que o que nos fai é facer de barreira para evitar estes escorregamentos, a perda de solo e os arrastres de cinza, neste caso os acuíferos que temos na zona. Entón tamén teremos salgueiro, o salgueiro recollido na zona. O salgueiro é unha árbore que prende moi ben de estaquiña. Vamos a aprender como se fai unha estaquiña. Procedemos a facer o que son as barreiras, o muxing, e todo isto que nos teñen contado moitas veces, pero que non se pon en